Despois de aprobar a oposición, como recordan a chegada á súa primeira escola unitaria? Pois non teño, o sea, a satisfacción de chegar, de conseguir, pois, entrar no campo da enseñanza, inda que a escola unitaria, pois, xa estaba, digamos, aprendida desde pequeno. Logo eu incluso viña, pois, dando clases así a grupo de rapaces e iso, e non é como que chegas en frente con unha escola por vez primeira. Cantos nenos e nenas tiñan ao seu cargo? Pois eu, tomando como referencia a escola de Lañas, que é onde máis estive, en unitaria, estivera antes 2 anos aquí nun colexio de Santiago, no Apóstolo Santiago, ali era un solo curso e había cerca de 60. Na escola unitaria en Lañas, pois, cheguei a ter algún ano 42. Ao ter nenos de diferentes idades, como eran capaces de manter a orde e conseguir que atenderan as explicacións e estudiaran? Bueno, isto xa leva varias, complica un pouco a pregunta. En primeiro lugar, nas escolas unitarias había 2 profesores, un profesor para os nenos e unha profesora para as nenas. Eu no ano que chegamos ali, e creo que xa empezaran antes, pois tiñamos tolerado pola inspección de que de xuntar nenos e nenas, os máis pequenos, nunha das aulas e os maiores na outra. E a min, pois, eu levaba desde terceiro a oitavo os niveles eses todos. Os nenos maiores con máis coñecementos axudabanlles ao ensino de cada día? Enseñaban, pero eles tamén tiñan que facer os seus deberes. Nunha cousa puntual podía ser, pero logo noutras o que tiñalos xa por grupos e coa ventaxa de non ter todos os cursos, sobre todo os máis pequenos que hai que estar máis pendentes deles. Os demais que van aprendendo a escribir e a ler, pois podelle marcar traballos autónomos que os van facendo. Ti de paso que falas ou lle explicas a uns, ver se traballan ou non, ou lle dices, oi, é así ou é asado, pero non era unha cousa, non tiñas un maior para encargarse de dar clase, que tamén tiña que estar nela e facer as súas cousas. Estiveron sempre na mesma escola ou tiveron que andar dun lado para outro? Se te refires a si tivemos varios destinos, pois sí, ao longo da vida profesional, pois sempre hai algunhas persoas, algúns profesores, mestres, tiveron a andar en moitos destinos. Eu non anduve en moitos por unhas circunstancias moi particulares. Empecé o primeiro ano en Cabanas, non sei se habrá aquí algún de Cabanas tamén, en alfabetización de adultos, o sea que era clase para maiores de noite. Logo estive en 2 anos que coincidiu con facer a mili, que non estuve en ninguna escola, ainda que no currículo profesional contan. Logo estive en 2 anos provisional aquí en Santiago, e xa no ano 71 fun para Lañas, e en Lañas estive ata que se concentrou na Baña, e ainda seguín vivindo en Lañas, vivía na escola, ata o ano 83 en que fun vivir á Baña, e despois no ano 88 incorporeime no colexio de Hostilos hasta a xubilación. Son todos os meus destinos. Iban así incluídos, e máis, naqueles momentos había a posibilidade de que te nomearan forzoso para fora de Galicia. Eu mesmo estivera nomeado para Andalucía, para Écija, en Sevilla, pero non cheguei a ir alá porque logo no concurso de aquí deranme unha vacante, que foi a de Lañas precisamente. Como eran
as condicións da escola. Mobiliario, luz, calor, frío, paseos... Bueno, vouche falar xa, ou vou vos falar, referidos a Delañes, que era unha escola, xa un local feito para a escola. Entón, pois, estaba equipado con un tipo de mesas parecido a eses nos que vos estades xa máis modernos. Eu na entrada dixen eses eran da miña época, de cando ia á escola, porque vedes que aí teñen no medio un tinteiro, e non sei se estaría inventado o bolígrafo, e entón escribíase con pluma, e había que mollar na tinta do tinteiro e escribir. Logo tamén o escribir con pluma e con eso daba moitas posibilidades de tipos de letra e de todo eso. A quen se lle daba a caligrafía, pois facía auténticas maravillas. A veces, nalgún libro, nalgún manuscrito, pois uns textos moi lindos, e quen faría esta letra. Non era tan difícil facelo, tendo as plumas, compraba pluma do número tal, plumas de facendo. E logo, pois, vaime repetindo a pregunta. A mesa xa che digo que máis de material. Material, pois os libros non eran un pouco máis, eran máis modernos que eses, pero bueno, era un libro único en que estaban todas as asignaturas. Unha parte para len, outra parte para matemáticas, outra parte para historia, para xeografía, logo outras asignaturas que había naquele momento, religión, estaban todas no libro, de modo que nun mesmo libro, e incluso non era un libro para cada curso. Eso, sí. E pasaban frío? Frío, nós ali tiñamos unha estufa con unha bombona. Entonces, puñíala, un pouco a clase a temperaba, pero non era unha calefacción como nin parecida ás da hora, nin tampouco como a cando iba á escola. Se queredes, conto un contiño que me pasou. Íamos e puñíase un braseiro con lume ali no medio da clase, cando non tiña moito frío, pois chegabas un pouco a quentar as mans ou así. Nas ascuas do lume, se lle botan sal, esporrotea, salta e todo eso. Eu, sendo pequeno, acordome unha vez estándome quentando, veo outro maior máis, que sabía un pouco máis, e botoulle unha manchea de sal, e desapareceu. Eu quedei ali, e leveinas, que daquela tamén se daban algunhas tortas. E levei algunha, pero nin me parece mal, ni agora é como un contiño. E logo, pois, unha cousa que eu vin o cuestionario que tiñades, hai unha cousa que non aparece, é que eu ainda lle dixen ás compañeiras onte, cando concertábamos o vir, pois dixen, hai unha pregunta que falta. Entón digo a pregunta mala resposta. A pregunta é, dixen, non preguntan pola señora da limpeza. E a resposta, pois, era o limpar as escolas facía o mestre máis os alumnos. Hai, digamos, unha ordinaria, darlle unha varredura normalmente os sábados, había escola os sábados, en principio non había, librábase o mércores, os xoves pola tarde, e había clase o sábado todo o día. E o domingo? Non, o domingo non, o domingo había que ir á misa. E logo cambiouse ter os 5 días seguidos e os sábados só á mañán. Eso xa ainda foi estando eu traballando. E depois chegou a escola do sábado desaparecer como día de ir ao colexio, e non como mellor dedicado a outras actividades, como pode ser deportes e outras cousas que se organizan no centro.
E o que vos dicía da limpeza, pois, facíamolo con un grupo de alumnos que axudaban, e máis o mestre, e así 2 ou 3 veces apilaba as mesas unhas enriba de outras e facías unha limpeza especial baldeando e limpando a fondo. E os aseos? Os aseos había, pois, para individual, para ir ali, si había os dous para poder facer pis, ou había o outro váter tamén, pero eu teñi de escolas que non había aseo ningún. Salías afora e buscabas por donde. Con que material contaban para traballar? Libros, mapas, enciclopedias, instrumentos de música ou material de plástico? Libros, algúns había, pero moi poucos, 2, 3, 4 libros de enciclopedia de distinto grado. Os alumnos tiñan un libro único, enciclopedia xeral, chamábase, bueno, os que empezara a ler, empezábase polo silabario, polo catón, por uns libros manuscritos, que precisamente para ler lle chamábamos o manuscrito, por aí hai algún. E logo, pois, xa cando empezabas non só a aprender a ler e escribir, a adquirir coñecementos, pois había xa as enciclopedias, unha moi sencialiña, primeiro grau, despois os que acudían moito á escola, pois lle iba ben, pois pasaban ao segundo grau, e había un terceiro grau que xa era un librote gordo, non o de Petete, pero era un libriño xa que tiña todas as materias, e máis o que o medio dominara, pois estaba suficientemente preparado como para poder ir ao ingreso para facer bacharelato, pero ese xa non había nas parroquias, xa había que vir a Santiago ou pouco máis. Vivía na vivenda da escola? Era confortable? Vivía na vivenda da escola, era unha vivenda, pois, igual as vivendas das escolas, se vedes escolas daquela época, todas son por fora iguais, e arriba todas tiñan os mesmos servicios, a mesma distribución, e eran, pois, para aqueles tempos eran bastante aceptables, hoxe serían bastante deficientes. E logo, pois, algunhas sufriran adaptacións. Eu na que estive na de Lañas, a de Lañas, os que sodes ali sabedes, a mellor nunca vos fixáchedes que a escola do lado dereito ten como un cuberto que encima hai unhas habitacións máis. Ali, tanto o mestre que estivo cando se fixo a escola, como despois cando eu fun para ela, pois éramos familia bastante numerosa, e no tempo conseguiu que o Concello fixera ese aumento que valía de coberto para os rapaces cando chovía, antes de entrar, cando saían ao recreo ou así, e arriba tiña 2 habitacións máis para a familia do mestre. E a min tamén me facían falta. Como era o trato cas familias e os veciños? Bueno, era un trato xeral, moi aberto, moi persoal, falabas con todos en calquer momento, incluso a veces que había que chamarlle a atención a alguén, pois nunca houve así problemas. Non había unha hora de tutoría nin nada. Cando cadraba, ao vivir ali, pois tamén nos víamos no sábado ou no domingo, ou víamonos que fora na taberna, entonces, pois, sempre houve unha comunicación. Ademais, é moito máis fácil que agora nos colexios, donde son de moitos sitios, donde hai uns horarios, todo daquela, pois,
o vivindo ali, pois sempre houve tempo para iso. Os nenos e as nenas estaban separadas nas clases? Nas escolas unitarias, sí. Había mixtas, eran lugares onde só tiñan unha unidade escolar, entonces ian nenos e nenas. Logo había as unitarias, unitaria de niños, unitaria de nenas, e logo foise a medida que entrou a lei da educación sobre dándolle un impulso á educación, pois a inspección foi transixindo, aceptando o que vos dixen, unificar nenos e nenas, separalos por idade, os máis pequenos con un profesor e os outros co outro. Pero iso era, digamos, por común acordo e máis consentido pola inspección, pero iso non significaba maior dificultade. Recordan diferenzas entre a educación dun neno e a dunha nena? Tiñan as mesmas asignaturas? Sí, en asignaturas, en materias, tiñan as mesmas. Eu, pois, xa, en canto a asistencia, todo eso, pois, si foise igualando, e prácticamente, pois, non recordo, tiñamos que pasar lista todos os días, pero non recordo que houbera que chamarlle a atención a ninguén porque faltara moito á escola, e nin así ningún problema especial. A parte que xa digo, como os coñecías, pois, dice, oi, mira, o teu rapaz, a tua filla, pois non ven, ou faltou, ou pasa, que pasa? Sempre, en ese sentido, pois, non é como máis atrás que se faltaba por calquera cousa. Ou non se ia á escola, pois, ou todos os días ou todo o tempo. E trataban igual aos nenos e ás nenas? Igual no sentido de calificalos, no sentido de todo, pois exactamente igual. Quen faltaba máis á clase, os nenos ou as nenas? Casi che teño contestado. Non sabría darche os datos de diferencia porque eu, polo menos nas escolas que tiven, pois era unha asistencia, pois, digamos, boa. Se había alguén que faltaba, pois, incluso se alguén se olvidaba de mandalo o rapaz á escola ao comezo de curso, pois, oi, que fulano ali teñe un neno e debía de vir ao colexio. E falabas con eles e nunca problema ningún por ese tema. Se cara aí vais agora que hai máis control da asistencia e tamén se notan máis as ausencias. Recórdanse, nalgúna das súas unitarias, se daba aos nenos un suplemento alimenticio, como era o acollido entre os nenos e as familias? Si recordo de que se daba, recordo de que incluso de pequeno, pois, eu teño tomado algún, sin embargo, pois, nas miñas escolas unitarias, só foi a de Lañas, pois nunca se dou ese suplemento alimenticio a ninguén, nunca estuvo establecido. Estuve con nenos pequenos, dixen antes no colexio Apóstolo Santiago aquí en Santiago, pero indan que había nenos necesitados, había outros recursos externos, a chamada gota de leite, ou tamén tiña comedor o colexio. Entonces, nós na escola, como mestres, eu nunca participei neso. As familias trataban igual a un mestre que a unha mestra? Como se integraban na vida do todo? Eu penso que sí, a experiencia que teño, e ademais coa compañeira que estaba, pois
exactamente por igual. Ora, habría, se queredes, unha diferencia en que se eu estaba cos alumnos maiores, pois xa tiñes que orientalos a medida que ian terminando o tempo de ir á escola, a medida que ian avanzando nos estudios, pois tiñas que falarlle á familia un pouco do que podía facer o rapaz, a onde podía ir, ver se había forma de conseguirlle unha beca e tratar, entonces, en eso, pero eso non ten nada que ver co trato. O trato eu creo que era exactamente igual. Estudaban algunha lengua estranxeira? Ata nos últimos anos non. Despois, no noso caso, empezouse só con francés, bueno, digamos un francés que case nin para andar por casa, unha poucas palabras e todo francés, porque ademais era a lingua que tiñamos nós de carreira. O inglés ainda non? Inglés ainda non. Cando daban clases nas unitarias, facían reunións con profesores de outras escolas, poderíamos reunirnos as principais inquietudes que tiñan. Bueno, reunións, primeiro había unhas reunións que a veces nos encontrábamos, pois, ás horas de mediodía, pois, había grupos non con asistencia de todos os do Concello, uns nun lado, outros noutro, que se reunían a hora a mediodía, ían con un bocata ou algo así, e logo, pois, tomando un café, e iso estaban falando de distintas cousas, de problemas educativos e de outros particulares. E logo había tamén, polo menos cada 2 ao ano, pero con tendencia a que fora unha cada trimestre, unhas reunións convocadas en que viña un inspector e daba unha serie de normas, interesábase polo que se facía nas escolas, sobre os problemas das escolas, iso en colectivo. E iso, xa digo, pasaba 2, cando moito 3 veces no curso. E logo o resto, o inspector tamén de cando en vez, pois, caía polas escolas de visita para ver como estaba organizado, como ían os alumnos, e todo eso. Debido a dificultades económicas, seguro que había menos que, aínda que tiñan moito interese, non podían ir a clase, porque tiñan que axudar na casa. Atopáronse con algún caso? Había becas ou axudas para estes rapaces? Bueno, dificultades económicas, naqueles momentos, pois, penso que casi as tiñan todas. Logo, como ti insinué hai un pouquiño, pois, cando un rapaz destacaba, quería estudiar, e todo eso, pois, primeiro había que contar con el si quería, e logo, pois, falábase coa familia, cos pais, e si había forma, pois, conseguíaselle un ingreso en algún centro e nan que logo non fora a continuar eses estudios. Eu teño levado rapaces a ingreso na Universidade Laboral, chamábase así, daquela na Coruña, incluso un foi para Xixón, e eses, pois, pasaban, digamos, pola calificacións, e incluso pasaban un exame, e logo tiñan a estancia, ou tiñan os estudios pagos. Era un internado gratuito. E logo, pois, tamén houbo, xa máis adiante, cando, xa despois dos anos 84, 85, os anos 80, pois había unhas axudas para libros. Había que presentar unha solicitude e lle daban, pois, esas axudas que foron cambiando en cantidade según o nivel de estudios, e esas, pois, a non ser que un tuvera un moi mal expediente, pois,
sempre lle foron dando, ou tamén tivera moitos bens que xa non... Eu teño-me negado unha vez a un señor que viña para que lle cubrira unha solitude de beca e dixenlle que non lle cubría porque había xente con moito menos recursos e máis necesitados que eles. Entonces, eu, si a trae coberta que lle cubra outra persoa, pois, eu tramitarlla tiña que tramitarlla, pero non me parecía un abuso que poder sacarlle unha beca de unha familia que ten recursos de abondo a outro que non ten ningúns. Que porcentaxe de alumnos acadaban os certificados de estudos primarios? En caso de que non o acadasen, podían enfrentalo despois? Bueno, porcentaxe, pois sería mentir decir un número porque eu polo menos nunca me din o 50%, o 60% ou o 70%. Entonces, podo dicir, non o acadaban todos, máis da metade sí, e logo, pois, había a posibilidade de que o poderan sacar, ben, había exames para adultos, e incluso nas escolas, pois, eu, algún rapaz que necesitaba repetía curso, aunque logo botara un ano fora da idade escolar e casi terminaban levando todos. O paso das unitarias aos colexios, que sentimentos despertaron nos nenos, nas familias e en vós, como mestre? Bueno, os dos nenos habría que preguntarlle aos nenos. As familias, pois, houve un pouquiño de todo. Que, ademais, o colexio da Valla, pois non foi o dos primeiros en funcionar. Algúns xa levaban anos. Entón, a xente vaise comunicando e hai experiencias e sabedes como en todas as cousas. Hai quen está moi a favor, quen está indiferente, e incluso hai quen di que era unha cousa moi mala levar os rapaces da súa parroquia para outro sitio, metelos nun transporte, que todo eso, teren que levantarse, non nos veren os que ían e tiñan comedor e botaban ali ata a tarde, pois parece que era unha desgracia para moitos deles, cando era todo o contrario. Unha vez que empezaron, despois eso xa non pasou. Ou seja, quedaron, creo que, en xeral contentos. E logo, para os mestres, pois, tamén supuxo un cambio en algúns aspectos, pero tamén foi bastante positivo. Xuntarte, pois, con un grupo homoxéneo de nenos e nenas, do mesmo nivel, todo eso, pois eso facilitaba moito máis o traballo. E non que en todos eses, sabedes que sempre hai uns que destacan un pouco máis e hai que darlle ocupacións á parte, e sobre todo outros que necesitan máis axuda, máis apoio, máis empuxe. No colexio agrupado tiña unha clase con menos nenos e dun só nivel, máis recursos. Botaban de menos algo na vida diaria das unitarias? Repíteme en vez da pregunta, que non... No colexio agrupado tiñan unha clase con menos nenos e dun só nivel máis recursos. Botaban de menos algo da vida diaria das unitarias? Si te refires nesa un grupo con menos alumnos, pois co tempo chegouse a ter en os centros unha unidade de educación especial para nenos que tiñan, pois, algunha deficiencia do tipo que fora, e donde había menos nenos, estaban, digamos, máis atendidos, non, porque atendidos tamén estaban os outros, pero
máis apoiados por un profesor que estaba con 2 ou 3 que os atendía segundo a súa deficiencia maior. Pero logo o resto non hai